Na adega Martín Kodax había moita sede de música. Despois de 2 anos condicionados pola pandemia, volven os xoves de Kodax e regresa mantendo vivo o seu espírito no que o viño e a música convértense nun só elemento nos solpores dunha das terrazas máis icónicas do Salnés. Os xoves de Kodax que para nós é onde se mistura toda a esencia da marca, donde se producen momentos máxicos nesta bodega, combinando 3 elementos especiais para nós, como son a atlanticidade, temos detrás de nós este fabuloso mirador á ría da Arousa, a cultura, a presencia dos nosos amigos a través da música, esa manifestación da fusión, e tamén o viño. O programa arranca no mes de xullo con 2 citas, o 21 e o 28. Nesta última data participará unha bella coñecida dos xoves de Kodax. Uxía Asenlle fusionará o seu talento co de Javier Ruibal e Pedro Guerra nun concerto moi especial para a artista. Para min é especial esta edición, non só porque saímos de momentos moi complicados pola pandemia, senón porque o proxecto que veño a presentar este ano naceu aquí. Naceu nestes xoves de Kodax. Mesmo sentido de Xavier Díaz, que abre a programación de agosto día 4 cun concerto no que estará acompañado de Antía Muiño. Sempre me provoca unha certa vertixe saírme digamos que do meu carreiro, e en este caso creo que este concerto me permite, me obliga de alguna maneira a cambiar o paso, a sair da miña zona de confort e entrar en contacto desta volta con unha rapaza galega que se chama Antía Muiño. A terceira e derradeira xornada de agosto virá da man de Eladio e los seres queridos que xa teñen participado nos xoves de Kodax xunto con las Antonias. Elas debutan este ano neste ciclo e hoxe non agochaban a súa ledicia. Bueno, estamos entusiasmadas, con ganas, somos as novatas, pero para nós, xa te digo, actuación do Bran vai a ser no Martín Kodax. Sí. O sea, sabemos que é o noso festival deste ano, sí. Esta vez é especial porque estamos coas Antonias, que ademais temos unha cousa en común, que temos cero prejuicios, somos sobre todo amantes das cancións bonitas, Ademais, outro dos elementos que se mantén é a finalidade social dos xoves de Kodax. Como nas anteriores edicións, todo o recadado destinarase a proxectos sociais.